Amplo seguimento en Pontevedra da xornada de folga convocada para hoxe pola Confederación Española de Sindicatos Médicos. Segundo os convocantes, o 75% dos facultativos do complexo hospitalario de Pontevedra secundaron o paro. No distrito do Salnés acadouse o 90%. O persoal médico reclama un estatuto propio con melloras laborais e normativas específicas para o seu colectivo. Que tal, saúdos? Valga segue avanzando para facer realidade o seu proxecto de rexeneración da lagoa de Porto Piñeiro. Xa están en marcha os traballos de construción da piscina que contan cun orzamento de algo máis de 900.000 euros. Os cartos proceden de fondos da Deputación de Pontevedra, do Plan Extra e do Plan Mais Provincia. Hoxe celebrouse o levantamento da acta de replanteo da actuación. O 85% do alumnado que participou no Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés atopou traballo. É un dos datos que se desprende do balance feito hoxe polo organismo comarcal, coincidindo co remate da 13ª edición desta iniciativa. Unha edición que contou con 34 cursos e 13 talleres, apostando pola diversificación sectorial. O Concello da Pobra pon en marcha o proxecto Memoria dos Lugares, que busca recompilar o saber popular das distintas aldeas e parroquias do municipio. Ademais da transmisión de todo ese patrimonio material a futuras xeracións, o programa promoverá tamén o envellecemento activo e a alfabetización digital dos maiores. Meus viños, as xornadas vitivinícolas de Meis seguen medrando. A sexta edición desta cita gaña unha xornada máis, arrancando xa o xoves 16 de outubro cunha cata profesional. O evento prolongarase ata o domingo 19, reunindo 14 adegas nas casetas que van instalar no mosteiro. E xa está en marcha a Festa do Marisco do Grove. O evento ofrece unha ampla oferta gastronómica con ata 12 produtos e un total de 25 elaboracións diferentes, onde sobresaen o arroz de mariscos, o polvo a feira ou unha novidosa xiba con fideo negro. Imos ao detalle, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Viámoslo en portada, amplo seguimento en Pontevedra da xornada de folga convocada para hoxe pola Confederación Española de Sindicatos Médicos. Segundo os convocantes, o 75% dos facultativos do complexo hospitalario de Pontevedra secundaron o paro. No distrito do Salnés acadouse o 90%. O persoal médico reclama un estatuto propio con melloras laborais e normativas específicas para o seu colectivo. Xornada de folga para os médicos de toda España. Os profesionais movilizáronse para protestar contra o borrador do novo Estatuto Marco que prepara o Ministerio de Sanidade. Reclaman melloras laborais e normativas específicas para o seu colectivo. Porque es inconcebible que médicos y facultativos no podamos decidir sobre nuestras condiciones laborales y el desarrollo de nuestra profesión, al estar diluidos en un sistema representativo en el cual somos minoría o incluso estamos desaparecidos. Que seamos los únicos que no podemos disfrutar de una jornada laboral razonable, obligándonos a realizar guardias interminables, muy mal retribuidas y que no computan para la vida laboral, y que pretendan menoscabar día a día nuestro liderazgo en la atención al paciente. En Galicia, os médicos demandan tamén un convenio de franxa. O sindicato Simega apunta que este ano os facultativos galegos teñen só 11 festivos fronte aos 14 do resto do persoal. Ademais, deben traballar algúns sábados sen compensación horaria. Tamén denuncian incumprimentos na aplicación da xornada de 35 horas. Un decálogo de 10 puntos que hemos transmitido al Sergas, la mesa ya de huelga, y esos 10 puntos incluyen cosas que están pendientes en el Estatuto Marco, pero hay cosas que se nos deben de la huelga del 23. Las guardias localizadas están sin resolver. Los módulos de 55 años están sin resolver. La jornada de 35 horas está resuelta para todos los sanitarios, excepto para los médicos.
O paro foi seguido tamén na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Segundo os convocantes, o 75% dos facultativos do complexo hospitalario de Pontevedra secundaron o paro. No distrito do Salnés acadouse o 90%. Ni el Ministerio de Sanidad ni el Sergas está escuchando nuestras demandas. Somos meros objetos a los que explotar sin límite. Y en algo tiene razón. Hemos explotado. Son muchos años viendo cómo iba empeorando nuestro reconocimiento como profesionales y nuestras condiciones laborales. Es urgente aplicar de verdad los protocolos contra las violencias, tanto externa como interna, que sufrimos, e cuidar nuestra salud laboral. Segundo o Servizo Galego de Saúde, o seguimento da folga foi moi inferior. Así, a xerencia da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés apuntou que nos hospitais provincial e Montecelo secundaron o paro o 34% dos facultativos. No caso do Salnés foi o 29%. A dos facultativos non foi a única concentración que se celebrou hoxe en Pontevedra. Tamén ás portas do Hospital Provincial protestou o persoal do Servizo de Mantemento do Centro Hospitalario. No seu caso, reclaman a empresa concesionaria do servizo as mesmas condicións laborais que os traballadores de mantemento doutros centros sanitarios da provincia. Se non se escoitan as súas demandas, o día 7 de outubro irán á folga. Os traballadores do Servizo de Mantemento do Hospital Provincial de Pontevedra manteñen as súas protestas. O persoal reclama a empresa concesionaria Veolia melloras nas súas condicións laborais, equiparándoas ás que teñen os traballadores de mantemento doutros centros sanitarios da provincia. Tamén esperamos que a xerencia da área sanitaria nos escoite. Noutros hospitales da propia área sanitaria hai outros compañeiros con mellores condicións que a nós, e hai que ter en conta que o contrato de mantenimento do Hospital Provincial é senlleiro en Galicia. É posible que fora o primeiro que houbera, e vémonos que somos o persoal de mantemento do Sergas con peores condicións laborais. Piden que se negocie un convenio específico ou melloras sobre o convenio do metal, que é o que se lles aplica na actualidade. Creen que a norma existente non se axusta á realidade que viven como traballadores dun centro sanitario. As principales diferencias que temos con outros compañeiros son a xornada laboral, que é moito maior, o salario, e tamén que nos convenios que regulan aos outros compañeiros tense en conta de que levamos a nosa actividade laboral é dentro dun hospital, co que o risco de ter baixas por gripe ou por calquera enfermedad que se colla dentro, recóllese que a eles desde o primeiro día van cobrar o 100% da base salarial. Sin embargo, nós estamos na base xeral e cobramos o 60%. As negociacións coa empresa concesionaria comezaron no 2023, pero non se acadou ningún acordo. Denuncian que, a pesares das protestas convocadas, Veolia non moveu ficha. Tamén que os servizos mínimos do 80% fixados pola empresa coartan o seu dereito á folga. Unha semana do 7 de outubro ao 14 de outubro en que facemos folga. Unha folga que, como se nos considera servicios esenciais, pois é unha folga un pouco rara. Por qué? Porque os servicios mínimos que a administración nos pide son do 80%. É dicir, prácticamente toda a plantilla ten que estar traballando e consideramos que se nos coarta a nosa liberdade de dereito á folga. Así as cousas, manteñen a convocatoria de folga prevista para o 7 de outubro. E a comunidade educativa do Colexio Alexandre Rodríguez Cadarso de Noia volveu mobilizarse a pasada tarde en protesta polos recortes que está a sufrir o seu centro. Fixérono despois de que representantes da AMPA e da dirección do Colexio mantiveran un encontro con Inspección Educativa. A responsable do servizo comunicoulles que o centro non contará este curso cun mestre máis, tal e como reclaman as familias, para desdobrar a aula de terceiro cunha ratio de 29 alumnos, tendo en conta os ponderados. Os pais e nais saíron da xuntanza enormemente decepcionados, insistindo en que Educación anulou unha unidade educativa que lle correspondía incumprindo o acordo cos sindicatos.
Os alcaldes de Ribeira, Pobra do Caramiñal, Boiro e Rianxo, canda os de Ames e Padrón conforman a plataforma de concellos pola gratuidade e volven reclamar a liberalización da AP9. Unha das súas primeiras accións será a solicitude dunha reunión co ministro de Transportes, con Óscar Puente, para reiterarlle da importancia de acadar a gratuidade do treito desta vía que une Padrón con Santiago, tanto para a área de Santiago como para a comarca do Barbanza e o norte da provincia de Pontevedra. Consideran que se trata dunha débeda histórica do Estado con Galicia, xerada coa prórroga ilegal da concesión da AP9 ata o ano 2048, aprobada polo goberno do Partido Popular presidido por José María Aznar. Ademais, dende a plataforma sinalan que os 18 kilómetros do treito entre Padrón e Santiago son fundamentais para mellorar as comunicacións da zona, xa que permitiría desviar o tráfico pesado e particular de núcleos urbanos como Padrón ou o Milladoiro, mellorando a calidade de vida dos veciños e a dinamización da economía local ou facilitar o transporte de mercadorías por unha vía de alta capacidade, ao tempo que favorece a mobilidade peonil e o comercio ao longo da estrada N550. Valga segue avanzando para facer realidade o seu proxecto de rexeneración da lagoa de Porto Piñeiro. Xa están en marcha os traballos de construción da piscina, que contan cun orzamento de algo máis de 900.000 euros. Os cartos proceden de fondos da Deputación de Pontevedra, do Plan Extra e do Plan Mais Provincia. Hoxe celebrouse o levantamento da acta de replanteo da actuación. A maquinaria avanza na obra de rexeneración da lagoa de Porto Piñeiro, en Valga. Hoxe o ambicioso proxecto abriu unha nova fase: a construción da piscina, a rehabilitación e rexeneración dos noiros laterais e o acondicionamento dos terreos da zona norte. A urbanización desta zona anexa á praia, sendas e plataformas onde posteriormente se van a instalar instalacións de ocio, de restauración, etc. E tamén o acondicionamento dos taludes da ribeira da lagoa e renaturalización, iso así en xeral. A actuación conta cun investimento superior aos 900.000 euros, proceden de fondos da Deputación de Pontevedra. Son 700.000 correspondentes ao Plan Extra e 200.000 do Plan Mais Provincia. Duns traballos que van a motivar que sexa ese referente ambiental e social, onde se van a incluir a parte dunha praia fluvial, unha piscina, sendeiros que xa se executaron e que se van a executar, un entorno que a verdade que paga a pena descubrir cando este rematado, que seguramente hacia o verán pois é toda esa previsión. Este mediodía celebrouse o levantamento da acta de replanteo desta actuación, a segunda que se realiza nesta fase do proxecto. Arrancou a finais de agosto coa execución da praia artificial, que foi posible grazas a 575.000 euros dos fondos europeos Next Generation. Pois con esas subvencións estamos a falar de un montante de sobre 3 millóns de euros, porque entendemos que é un proxecto, como ben di o presidente, non só para Valga, sino a nivel pois de Pontevedra e de Galicia. O proceso de rexeneración desta antiga mina de extracción de arxila comezou no 2023. Dende o Concello aspiran a convertela en parte da oferta turística de Valga. Catamaráns, turistas, baixar no novo Pantalán, subirse ao teleférico, vista aérea do noso concello e baixar aquí e aquí ter todo isto, non? Isto pode formar parte de un paquete turístico onde se poida vir disfrutar desto, as cabañas que se pretenden facer ao final da laguna e bueno, que poidan estar aquí os turistas, gastar aquí, dormir aquí, consumir aquí. Ven a dar a razón a todo foco internacional que ten posto aquí os seus ollos no interior da provincia, eso é tremendamente importante e estratégico. Ademais, está a piques de adxudicarse o terceiro proxecto de 615.000 euros. Financiarase tamén con fondos da Deputación a través do programa POM 2030. Trátase dunha continuación das sendas peonís e ciclables que bordearán o perímetro da lagoa.
E Ribeira investiu preto de 150.000 euros en diversas obras de acondicionamento no Centro de Interpretación de San Roque. Entre as actuacións levadas a cabo foi a mellorada accesibilidade do edificio, a instalación de nova sinalética e a renovación de contidos. Tamén se actuou na impermeabilización e pintado da fachada exterior. O concelleiro de Turismo, Francisco Suárez Puerta, visitou esta mañá as instalacións do Centro de Interpretación de San Roque, emprazado no Parque Periurbano, onde se levaron a cabo nos últimos meses diversas obras de acondicionamento, cun investimento total que ascendeu a preto dos 150.000 euros, sufragados en boa parte con cargo a fondos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno Central. As actuacións consistiron basicamente na mellora da accesibilidade do edificio, coa dotación dun pequeno ascensor, a instalación de nova sinalética e a ampliación de contidos a través dun asistente virtual para as visitas guiadas. Tamén se actuou de cara á eliminación de humidades no inmoble, coa instalación da envolvente térmica e a mellora da cuberta. No que se tuvo en conta totalmente a accesibilidade, nova sinalética que se colocou tendo en conta o braille, así como, elimináronse humidades, cambiáronse cubertas, puxáronse contidos de tipo digital para que os nenos podan comunicarse e aprender de outra forma máis actual e naqueles teñen un vínculo maior a como se viña facendo, pois era unha sala estática que non había ningún tipo de capacidade para mover se non era traendo algún tipo de elemento externo. A día de hoxe, o que o programa base está feito, permite as preguntas, permite unha serie de guías, pero son totalmente actualizables. Ademais, tamén están tanto en castelán como en galego. Con este proxecto, que tamén incluía a instalación dun novo sistema de iluminación en todo o parque, o Concello busca a renovación completa do espazo, un dos principais recursos naturais e turísticos do municipio, para facer del unha zona de lecer accesible e atractiva para a veciñanza e para as persoas que visitan Ribeira ao longo de todo o ano. O 85% do alumnado que participou no Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés atopou traballo. É un dos datos que se desprende do balance feito hoxe polo organismo comarcal, coincidindo co remate da 13ª edición desta iniciativa. Unha edición que contou con 34 cursos e 13 talleres, apostando pola diversificación sectorial. A Mancomunidade traballa xa na vindeira edición, avanzando que a oferta vai incluir un novo obradoiro de agricultura de precisión. A Mancomunidade do Salnés acaba de clausurar a 13ª edición do seu Programa Integrado de Emprego, un dos seus proxectos estrela. Un proxecto estratégico para a nosa comarca. Levamos 13 convocatorias, 13 proxectos acadados e nos últimos anos é o proxecto con maior baremación de Galicia. Unha edición que se despide cun alto volume de inserción laboral. Dos 100 participantes, 85 atoparon traballo. Este proxecto acadáronse 85 contratos, vimos aí movéndonos entre os 85 e os 90 para 100 participantes, co cal estamos falando duns datos moi positivos. Nesta edición a grella formativa contou con 34 cursos, 13 talleres e distintas accións individuais, apostando pola diversificación de sectores, combinando os máis clásicos cos máis innovadores. Hoxe o presidente da Mancomunidade poñía o foco na necesaria colaboración público-privada para obter os resultados agardados. Salientou tamén que a través do PIE xestionáronse máis de 1.700 ofertas, acadáronse 765 empresas e asináronse 43 convenios de colaboración. Cando estamos falando de que hai 1.737 ofertas xestionadas, iso quere dicir que dende a Mancomunidade se está en contacto con esas 795 empresas para formalizar. É dicir, parece fácil, pero son 1.700 accións, xestións que se fan con cada unha destas empresas, das 795 empresas, precisamente para que as persoas poidan insertarse e xa poidan estar traballando precisamente nesas empresas, non? Que haxa 40 candidatos deses 87 ou desas 100 persoas que poidan realizar prácticas, creo que tamén é importante. Este programa supuxo un investimento de 263.000 euros, dos cales a Consellería de Emprego achegou 220.000 e a propia Mancomunidade os 43.000 restantes. O organismo comarcal traballa xa na seguinte edición do Plan Integrado de Emprego. Manterá toda a oferta incorporando un novo curso de agricultura de precisión y ortofotometría. Destacar un poco lo que es la parte innovadora de la próxima edición,
Vamos a añadir al itinerario formativo un aspecto innovador porque consideramos que es importante que las nuevas tecnologías lleguen al rural. Tenemos un espacio rural aquí en la comarca que es importante, pues eso, aprovechar e aumentar su productividad. Dende o seu nacemento e agora 13 anos, 1.300 persoas desempregadas da comarca recibiron formación grazas a este proxecto da Mancomunidade. E a volta da publicidade coñecemos os detalles do programa das xornadas Meus Viños de Meis e tamén imos ir ata o Grove para gozar da Festa do Marisco. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Asociación Boirense de Empresas converteuse na primeira da comarca do Barbanza en adherirse ao mapa de capacidades digitais de Galicia, un directorio xestionado polo Centro Tecnolóxico Gaiastec, no que se integran máis de 350 empresas galegas. A patronal boirense segue así a apostar pola innovación, situándose entre as primeiras asociacións de toda Galicia en sumarse a esta plataforma que lle facilitará a conexión con outras empresas e proxectos tecnolóxicos. O mapa de capacidades digitais forma parte da Estrategia Digital 2030 deseñada pola Xunta para promover a especialización tecnolóxica, a colaboración público-privada e a formación digital da cidadanía. Cambiamos de asunto. A Deputación da Coruña resultou beneficiaria dunha achega de 150.000 euros para a realización de actuacións de busca, exhumación e identificación de restos de víctimas da Guerra Civil e da ditadura franquista. Esta axuda enmárcase no Real Decreto aprobado polo Consello de Ministros para a concesión directa de 2,4 millóns de euros tanto a FEM como a diversas entidades locais e 5 deputacións provinciais. Na da Coruña, un dos proxectos financiados será a excavación da foxa do cemiterio de Santa María de Luou en Teo, na que se prevé localizar os restos do ribeirense Vicente López Novo Rufino, asasinado en 1948. E o Concello da Pobra pon en marcha o proxecto Memoria dos Lugares, que busca recompilar o saber popular das distintas aldeas e parroquias do municipio. Ademais da transmisión de todo ese patrimonio inmaterial a futuras xeracións, o programa promoverá tamén o envellecemento activo e a alfabetización digital dos maiores. A Ribeiriña será o primeiro lugar da Pobra no que se desenvolva o programa A Memoria dos Lugares, promovido polas Concellerías de Servizos Sociais e Participación Veciñal. Este proxecto piloto busca recompilar as lendas, tradicións, usos ou costumes das distintas aldeas do municipio a través da propia sabedoría popular. En esta actividade, que se chama Memoria dos Lugares, é unha actividade onde se van a conxugar varias cuestións. Unha é o envellecemento activo, porque o que se pretende é, de outro xeito, recoller a memoria dos nosos maiores, que son os que gardan, non, a sabiduría, e como non podía ser de outra maneira, vinculada co propio territorio. Que eses maiores pois nos falen das súas experiencias, das súas vivencias, do que lembran incluso de lendas vinculadas sempre a seu propio lugar, a súa propia aldea. Unha vez recompiladas todas esas vivencias, a través de grabacións elaborarase un mapa de memoria con xeolocalizacións. Se vai desenvolver durante 8 semanas aproximadamente, unha vez que fagamos a primeira sesión do vindeiro día 10, a partir de aí poderemos ver as necesidades, as preferencias que poida ter o grupo. Unha vez que teñamos eses recordos, a idea é facer un filtro, vale, intentar que sexan o máis variadas posibles, e na medida do posible, se son recordos que poidamos asociar a un lugar concreto da aldea, pois pasamos a gravalas. Vamos a gravalas con móviles, unha cousa fácil, doada, que podamos facer ou nós ou as participantes e participantes. Se os maiores e maiores teñen teléfono e lles apetece a eles gravala e axudarnos a gravar a do resto, faremos esa pequena sesión de alfabetización digital con eles. A primeira das sesións terá lugar o venres 10 de outubro ás 5:30 da tarde no Centro Sociocultural da Ribeiriña. Pois creemos que é a forma idónea de darlle máis visibilidade á nosa aldea, facendo partícipes ademais ás persoas que viven nela, mulleres e homes dunha avanzada idade, pero dos cales tanto temos que aprender en relación ao pasado e patrimonio tan enriquecedor que temos, tanto en a Ribeiriña e o Conchido, como no conxunto de A Pobra en xeral.
Por iso, vindeiro venres 10 de outubro, teremos unha reunión aquí con todos os veciños e veciños de aldea na que pretendemos promover e presentar esta actividade co obxectivo e co fin de que teña a mellor acollida por parte deles e que se poda desenrolar da forma máis oportuna. Tras a experiencia na Ribeiriña, o Concello da Pobra ten intención de estender este proxecto a outras parroquias nos vindeiros anos. A Policía Nacional celebrou hoxe a festividade dos Anxos Custodios cun acto solemne en Ribeira no que se recoñeceu o labor dos seus membros. Foron 6 os axentes condecorados: Raúl Caballero, Adrián Campos, Belén Novo, Diego Rodríguez, Antonio Sotelo e Diego Vilouta. Xunto a eles recibiu tamén unha distinción especial o Corpo da Policía Local de Boiro pola súa colaboración no operativo contra o narcotráfico desenvolvido no pasado mes de setembro. A incautación deste alixo de preto de 4 toneladas de cocaína xunto coa liorta entre clans xitanos que se saldou cunha vítima mortal supuxeron as principais actuacións do Corpo Nacional ao longo deste ano, tal e como destacou o comisario Diego Amaya no seu balance de actuacións. E imos agora con outras novas. Meus viños, as xornadas vitivinícolas de Meis seguen medrando. A sexta edición desta cita gaña unha xornada máis, arrancando xa o xoves 16 de outubro cunha cata profesional. O evento vai se prolongar ata o domingo 19, reunindo 14 adegas nas casetas instaladas no mosteiro. Ademais, a vila aproveitará o evento para irmandarse co Concello Asturiano de Cangas de Narcea, incluindo unha cata maridaxe dos viños da súa denominación de orixe. Meus viños segue medrando. A sexta edición destas xornadas vitivinícolas que organiza o Concello de Meis acadan este ano as 4 xornadas, arrancando xa o xoves 16 e prolongándose ata o domingo 19. O primeiro día estará dedicado a profesionais do sector. O ano pasado pasamos do sábado ao venres e este ano vamos a empezar xa o xoves. O xoves día 16, ás 6 da tarde teremos unha cata de viños singulares, está destinada pois a profesionales do sector, e vamos a catar, van a catar viños pois de singulares de todas as adegas que van a participar ou de case todas que van a participar na festa. E a partir do venres o mosteiro converterase no quilómetro cero da exaltación vitivinícola coa apertura das casetas. Este ano participan 14 adegas, unha máis que o ano pasado. O presidente de Martín Kodak será o encargado de dar o pistoletazo de saída co pregón. Cada ano tratamos de que o pregoeira sea o representante de unha adega, e hasta agora sempre foron de adegas de Meis, tamén de algunha cooperativa, e este ano decidimos darlle protagonismo a Martín Codas, que tamén é unha cooperativa moi importante da nosa comarca. O sábado, día importante en Meis, co irmandamento co Concello de Cangas de Narcea, que inclúe unha maridaxe de viños da súa denominación de orixe. Traballamos intensamente desde o Concello para buscar sinerxias con concellos que teñan festas similares, e en este caso xa temos aprobado, se aprobou en pleno un irmanamento co Concello de Cangas de Narcea, que vai a ter unha previa. A previa é que o Concello, se dá circunstancias de Cangas de Narcea, teñen a súa festa dos viños o fin de semana anterior á nosa, é dicir, o vindeiro fin de semana, e ali iremos tamén unha representación deste Concello a promocionar os nosos viños en Asturias. Tamén ese día participará por primeira vez nas xornadas a Confraría do Viño de Rías Baixas, que aproveitará para nomear confrades chegados de Cangas de Narcea. Esta festa tamén é moi importante, ademais na fecha en que resalta de novo o noso viño, que é o importante. Como nós, como a Cofradía do Viño Rías Baixas, estamos encantados. Si faremos aquí un acto, creo que a festa xa o merece despois destes anos, faremos un acto e estamos á disposición do Concello. Xa o sábado pola tarde haberá un show cooking co chef Alex Laíño xunto cunha cata de adegas Escudeiro. A hora de falar do maridaxe e da cociña que vai levar Alex, que é un chico magnífico, leva un restaurante espectacular, eso vou no deixar un pouco en segredo, para que cando cheguedes alí podades degustar esos platos tan excepcionales que fan. Despois, pola nosa parte, vamos a brindar 3 viños, vale? Coas 3 marcas, dúas marcas recoñecidas da bodega, e despois un viño que será especial solo para ese día. E todo isto, como sempre, con distintas propostas musicais. Este ano no cartel Somoza Trío, Los Lunes al Sol e Rock and Roll.
Ofrece unha ampla oferta gastronómica con ata 12 produtos diferentes como ameixa, mexillón, berberecho, ostra, camarón, navalla, nécora, xiba, percebe, polvo, vieira e zamburiña. Unha oferta que contempla un total de 25 elaboracións distintas onde sobresaen o arroz de mariscos, o polvo a feira ou unha novidosa xiba con fideo negro. Servirase empanada de atún, mexillón ou polvo e tamén empanada de millo e centeo de polvo con queixo, de zamburiñas e de choco na súa tinta. Os que busquen pratos de mexillón poden escoller se degustalos ao vapor, en vinagreta ou mesmo os mexillóns tigre. A lista complétase cunhas croquetas de marisco para ir abrindo boca e fideos mariñeiros. Nesta edición aumenta tamén a oferta de doces porque a proposta súmase como novidade este ano unha torrada caramelizada en crema de augardente. A cita, a Festa do Marisco, vaise prolongar ata o vindeiro 12 de outubro. Lévase a cabo nun recinto de 4.000 metros cadrados na Praza do Corgo, onde se poden atender á vez unhas 3.000 persoas comendo. E preto de 300 persoas daránse cita na andaina en favor de Agapren que se celebrará en Ribeira o domingo 12 de outubro. O obxectivo desta proba solidaria é dar visibilidade á prematuridade. Por sexto ano consecutivo, a Asociación das Amas de Casa de Ribeira aunará deporte e solidariedade na andaina en favor de Agaprem. A proba prevista para o 12 de outubro partirá ás 10:30 da mañá dende a Praza do Concello para percorrer un itinerario sinxelo e accesible duns 4 km ata a Meixida. Que se vai celebrar o 12 de outubro, un domingo, ás 10:30 da mañá, coa saída e chegada dende a Praza do Concello. E un ano máis queremos agradecer a todos os comerciantes a súa participación, especialmente a Gadis, a Congalsa e ao Concello, que un ano máis pois decidiron respaldar esta andaina sen ningún tipo de problema. Hai que darlle visibilidade, por eso facemos unha andaina moi familiar, moi sinxela, vamos a ir ata a Meixida, polo paseo de Madeira, é unha andaina pois apta para xente en cadeira de rodas, meniños casilla, está aberta a todo tipo de público. Agradecer, como decía Sofía, a todos os colaboradores, porque ao final da proba vai haber un sorteo de algúns agasallos que nos cederon desinteresadamente. O obxectivo deste evento é visibilizar os problemas de saúde que pode levar aparellada a prematuridade, que actualmente constitúe a principal causa de mortalidade por debaixo dos 5 anos. Que se ven a prematuridade é unha enfermedade pouco descoñecida. Sí que é moi importante resenar que causa a maior parte das mortes infantís por debaixo dos 5 anos. Vale, nos, desgraciadamente aquí en Galicia temos unha tasa de prematuridade que é maior que o resto do Estado español. O Estado español ven a roldar alrededor do 6%, non está aproximadamente, se non lembro mal, pasa do 7,3%. Os interesados en participar poden inscribirse a través da Asociación das Amas de Casa, tanto de xeito presencial como no enderezo amasdecasaderibeira@gmail.com ou no teléfono 653 333 124. O donativo é libre e todo o recadado será destinado a Agapren. Ademais, os 200 primeiros inscritos recibirán unha camiseta e ao remate da andaina haberá un sorteo de agasallos. É todo preparado en Barraña para poder acoller mañá sábado o partido amigable que enfrontará unha selección de amigos do Club Deportivo Boiro contra os veteranos do Real Madrid. O histórico encontro servirá ademais de homenaxe á memoria de Jesús Alonso, fundador de Gealsa, pola súa contribución ao fomento do deporte na localidade, en especial do fútbol. O campo municipal de Barraña quedarase mañá pequeno para poder acoller unha nova cita histórica para o Club Deportivo Boiro, como é o encontro amigable que enfrontará unha selección de amigos do club contra veteranos do Real Madrid. Para poder acoller este partido, que terá lugar ás 12 da mañá, e dar resposta á enorme expectación suscitada, o club veuse na obriga de ter que instalar unha grada supletoria para ampliar a capacidade do campo. E máis houbera, porque as entradas voaron en cuestión de horas. Este evento levantou moitísimo interese desde o minuto 1. Nos estábamos un pouco
preocupados de si íbamos a ser capaces de vender o aforo e o papel que sacamos á venta. Os primeiros días a Razón nos dixo de que se iba a vender todo. Desde la Real Federación Gallega de Fútbol deseamos lo mejor, que Barraña, que se llene de espectadores, que está totalmente garantizado, y que se viva un día muy exitoso, donde pienso que lo más importante es ver la cara de esas leyendas y disfrutar de un partido de fútbol, en este caso, en este mítico estadio que es Barraña para todos los gallegos e para toda a xente del Barbanza. Entre os xogadores madridistas que pisarán mañá o verde de Barraña atópanse bellas glorias do conxunto merengue, como é o caso de Paco Bullo, Amavisca, Milla, Pavón, Martín Vázquez ou o propio José Antonio Camacho, que se encargará da dirección técnica do equipo. Ven tamén Kiko Casilla, porteiro do Madrid do Español, ven Amavisca, como dixe, ven xogadores Balboa, Conga, Milla, Núñez, que foi campeón de Europa precisamente co Liverpool. Creo que por xogadores non é de nombre. En fronte, nos veteranos do Amigos do Club Deportivo Boiro xogarán tamén exfutbolistas que marcaron época no conxunto boirense, como é o caso de Cardeñosa, Pajarillo ou Padín, que estarán reforzados por figuras do fútbol galego, como é o caso de Otero, Trasorras ou o propio Fran. Será, en definitiva, un acontecemento de máximo nivel, unha festa deportiva que servirá ademais de homenaxe en memoria a Jesús Alonso, fundador de Gealsa, pola súa contribución e apoio ao deporte local, e en especial ao fútbol. Tamén queríamos poñer en valor a súa figura e o seu apoio incondicional ao deporte en xeral en Boiro, tanto da comarca como fora da comarca, e sobre todo as entidades locales de Boiro. En Boiro temos un sinfín de variedades de deporte e moitas delas, por non dicir todas na súa totalidade, teñen un respaldo de Gealsa. A aposta polo deporte creo que é notoria. Como ben decía Marcos, patrocinamos todos e cada un dos equipos deportivos que existen neste concello e en parte da comarca, porque el pensaba que o deporte axudaba a medrar as persoas, lle daba outro tipo de valores, como é o esforzo, o traballo en equipo, valores que se enseñan na casa e que o deporte pois afianza. Hoxe en día estamos orgullosos de que os nenos e nenas de Barbanza, de Boiro, leven o noso peixe nas súas camisetas e é parte do legado que nos deixou o señor Alonso. Fomentar que os nenos e nenas teñan unha vida sá e sigan practicando deporte. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Gocen da fin de semana. Graciñas por estaren aí.